que tal? Moitas grazas por vir aquí. Saudamos a xente que ven da Guarda, saudamos a toda Galicia, a todo Portugal, en definitiva, a todo o mundo lusófono, tamén os que nos están, eu non vexo nada, pero porque hai moitas xente aquí, pero tamén os que nos están vendo por streaming. Estamos na segunda gala da lusofonía, na República dos Soños. A verdade é que, xa estuvera na primeira gala que se celebrou. Isto é un tema que dá para eu creo que para moitísimas galas, porque vai ser sempre un melón que se abre e que se pode falar e falar e falar. Pero en calquera caso, hoxe imos centrar o tema no libro do historiador Ramón Villares, Galicia, Portugal, Irmandade e Fronteira. Neste libro, Villares desliza unha idea sobre que Galicia e Portugal non son o mesmo país, pero tampouco somos estranxeiros. Entón, esta gala, vamos ter aquí diferentes persoeiros, vamos ter música, vamos falar de economía, vamos falar de mar, da raia, vamos falar, en definitiva, de todos os puntos que poden conectar a Galicia co resto do mundo lusófono. Para que non me controle, eu son Esther Estevez, a verdade é que o mundo lusófono toca no personal e tamén no profesional. Eu son de cerquiña da raia, pero non da vosa, eu son de Verín. Sempre, estuvemos moito en contacto con Chaves, que é o municipio máis cercano a Verín. Tamén me toca no profesional, porque desde fai 5 anos, na Televisión de Galicia, emprendemos o Digo Chueco, que é un programa para aprender e mellorar o galego, e no que tamén fixemos un poquinho o mundo lusófono, porque non podía ser de outra maneira, obviamente, a falar de lingua. Tuvemos durante unha temporada aí intercambio con xente de Portugal e tamén con xente do Brasil, así que, parecerame daquela moi interesante. Creo que todo o que se vai tocar hoxe aquí tamén o vai ser. A verdade é que, claro, cando se pregunta que diferencias, que similitudes hai entre Galicia e o resto do mundo lusófono, en concreto con Portugal, claro, eu digo, somos moi parecidos, a lingua é totalmente comprensible de ambos lados da raia, eu podo entenderme perfectamente. Cando facía este programa co compañeiro portugués, co fundamento lusófono, con Rodrigo Paganelli, eu entendía perfectamente. Pero creo que todos podemos dicir que cando vamos a Portugal nos enfadamos un pouco os galegos porque vamos e falamos en castellano. Iso dá moita rabia. Pero nós entenderíamos perfectamente. Queríamos contar unha anécdota pequeniña e despois xa dou paso. Eu con Rodrigo Paganelli, que é un autor con que estuve facendo este programa sobre lingua para intercambiar cousas de Galicia e Portugal, a verdade é que Rodrigo quedara totalmente enamorado de Galicia, pero ao principio de todo pasara algo moi gracioso, ya que cando contactamos con él, no primeiro programa, non colle Rodrigo, cando estábamos coñecendo, falando de onde é cada un e tal, dice: sí, eu conozco Galicia, eu estuve en Barcelona. Claro, e aí é donde entra o tema de que para Portugal moitas veces somos España, todo, da igual. Pero quedade tranquilos porque Rodrigo, cando acabamos a temporada, supo perfectamente colocar a Galicia no mapa, veo a Galicia, visitou Galicia e coñeceu a cultura moitísimo e foi todo un descubrimento para ela, así que aí queda esa anécdota. Imos comentar esta gala vendo, antes de nada, un vídeo precisamente do escritor, o historiador Ramón Villares, que é quen, abre paso a temática desta gala, así que imos con ese saúdo. Hola, boas noites a todos, organizadores e asistentes a esta segunda gala da lusofonía que se celebra na Vila da Guarda. Tive a ocasión de estar presente na primeira, en Goián, e infelizmente aquí non podo estar, pero envío este saúdo para estar presente nalgo que considero unha acción moi importante, que é fomentar as relacións entre Galicia e Portugal, especialmente o norte de Portugal. Xa pasados máis de 100 anos que Alfonso Castelao publicou aquela famosa viñeta na que se preguntaba se un neno o seu avó
se os que estaban de outra beira do río eran máis estranxeiros que os de Madrid. A resposta de Castelao foi un pouco indecisa, e non se soubo que respondeu ben, mas a día de hoxe podemos decir que Castelao o que quería decir é que realmente os portugueses culturalmente, lingüísticamente, eran non estranxeiros, senón eran tan galegos como os galegos, e desde logo non eran de Madrid, aínda que políticamente estivesen distantes pola fronteira. Felizmente, estas fronteiras foron superadas, ou están sendo superadas, hoxe xa non existen exactamente como tal. Nunca foron impermeables, pero na actualidade creo que temos a obriga e o reto, o desafío, de lograr que estas fronteiras desaparezcan definitivamente e que haxa unha integración do norte de Portugal e Galicia que fará moito máis rica e moito máis
fronteiras. E nós somos todos, aqui, os representantes das três autarquias, defensores de uma política sem fronteiras. No mundo em que vivemos, cada vez mais a ter posições muito estranhas até, nós defendemos essa partilha e essa cultura poderá ser também passos dados para ir para a frente com outra dinâmica. Nós temos já em agenda o Entre Margens, que é um projeto que vai unir os três locais, convidando músicos, convidando poetas, convidando gente que tenha escrito algo, convidando atores para partilhar a cultura de uma forma aberta e que este espaço da Eurocidade consiga promover essa oficina de portas abertas. Se nós conseguirmos fazer isso, partilhar aquilo que é os cantares ao desafio de um lado, com a regueifa do outro, partilhar aquilo que nós temos afinal de importância, eu penso que todos vamos crescer e vamos aprender a viver de outra maneira. E por isso, o grande passo pode ser feito pela cultura e a cultura está a fazê-lo. Por isso, eu espero e tenho a certeza que vai correr bem. Con Ángela, que preferiría a alcaldesa do Rosario? Que se acabara antes a conexión Porto-Vigo ou o servizo de proximidade de tren? A verdade é que é unha pregunta moi importante. Eu prefiro que se acabe algo canto antes, porque o certo é que levamos moitos anos a sociedade indo por diante da realidade a nivel de infraestructuras que nos atopamos. Non? O tren é un transporte fundamental en calquera sociedade avanzada, o transporte económicamente máis viable, máis sostible ambientalmente. Témolo aí o Carón moi preto, nos cruzamos a Vilanova de Cerveira e vemos como hai moitas liñas de transporte de convoios que van a Porto e que van a Viana e é un tren empregado pola sociedade, polos estudantes, por todas as persoas no día a día e, sin embargo, toda esa unión que temos dunha e da outra marxe vese cortada pola falta de determinación supramunicipal das diferentes administracións a hora de establecer unha comunicación directa nese gran eixo atlántico que temos Porto-Vigo e poderíamos falar Santiago, Coruña, Lisboa. Temos unha vía do tren que, desde logo, pois, está aí construída e o que precisamos é que, sendo ademais esta zona unha zona estratégica nese eixo atlántico, se desenvolve. Si antes chega o AVE, pois iremos moito máis rápido a Vigo, pero o certo é que con un transporte de proximidade moitos e moitas deixaríamos de coller o coche para ir a Santiago todas as semanas ou ir a Vigo, que o facemos recurrentemente, e sería tamén unha maneira de vertebrar o noso territorio, xa non só a nivel social, senón incluso a nivel económico e a todos os niveis. Por lo tanto, sexa unha cousa primeiro ou a outra, o importante é que haxa esa determinación política de facelo que tantos anos levamos reivindicando e seguiremos reivindicando tamén, entendo, desde a nosa velocidade. Para rematar con esta ronda de entrevistados, dirixo agora ao alcalde da Guarda, a Roberto Carrero, e imos falar de que a Diputación de Pontevedra xa ten unha agrupación europea de cooperación territorial do Río Miño. Que nos podes tú contar sobre isto? A Agrupación Europea de Cooperación Transfronteriza Río Miño é unha entidade xurídica constituída por, neste caso, 10 municipios de Portugal que abranguen dende Camiña ata Viana do Castelo, pasando por Paredes de Coura, subindo despois hacia Melgaso e de Melgaso ata Camiña.
E pola parte española somos 16 municipios que tamén comprenden dende a Guarda, dende a desembocadura do río Miño ata Crecente, pasando tamén por outros municipios que non están tan próximos á raya, pero que sí que comparten con nós determinados componentes sociolóxicos. Sen dúbida alguna, neste caso, a fronteira portuguesa do norte de Portugal e do sur de Galicia é a máis transitada de toda Europa. Estamos falando que diariamente atravesan a fronteira sobre 547.000 persoas. A fronteira de Tui, o Ponte Internacional de Tui, é o máis concurrido tamén de toda a Unión Europea diariamente. Os intercambios son permanentes, intercambios sociais, culturais, laborais. Creo que todos os traballadores transfronteirizos, tanto de España como de Portugal, tanto de Galicia como de Portugal, é unha constante permanente que aí figura. En este caso, a Agrupación Europea de Cooperación Transfronteiriza, a través da Deputación de Pontevedra e da Comunidade Intermunicipal do Alto Miño, que é a parte portuguesa que a comprende, todos eses municipios, tratamos de dar o mellor de nós mesmos para proxectos que efectivamente sexan vertebradores do territorio, que nos estean unindo permanentemente para poder captar eses fondos e revertilos nas diferentes políticas que tanto as cámaras municipais como os concellos de Galicia estamos facendo. Sería un placer poder seguir falando con vos, pero como temos outras rondas de entrevistados e temos música e demais, pois nada, agradezco vos que nos acompañásedes e un aplauso para eles tres. Pois imos ir con música, así vimos intercalando un pouquiño bueno, animase a cousa. Vou presentar agora, que se pode ir preparando, non sei se o temos por aí atrás, sí, a Tino Bar. Bueno, a mí comentaronme que eu, claro, non controlo porque non son de aquí, pero comentaronme que é tomado como o bar da Guardia, non sei se estaredes de acordo. Sí, aquí existe, bueno, moi ben. É cariteiro, pero creo que lle dá un pouco a todo, é un pouco a orquesta. Bueno, entre outros grupos, fixo parte do grupo da Roda, que quizáis, bueno, pues é o que todos podemos conocer, e hoxe, pues, vai nos interpretar En boca dunha gaita. Así que, forte aplauso para él. Gracias.
son carne de buxo a compoñer metáforas, laberinto amorfo escrito na pedra, petroglifo amante que arde na memoria de muller anterga, a la nada luz con sabor a cumio, a vivir castrexo perto do ceo, a escoitar do mar o rouco marmurio a vento que subía e riza na pel. Eu, que son punteiro de gaitaneda, descubro en ti a roita do sol, a que sempre volve, a que a niña e medra, a que arrola a terra no meu vento fol. Eu, que son punteiro de gaitaneda, descubro en ti a roita do sol, a que sempre volve, a que a niña e medra, a que arrola a terra no meu ventre ou fol. Mais moro coas mareas nas augas dun río e o trega erguendo o amor e testemunha a ribeiras loiras na area mansebicos levando cara ínsula os ecos da mornura. Meiras loiras, navegan seguimos, levando cara ínsula os ecos da mornura. Bueno, pois imos continuar con estas charliñas que temos preparadas. Deixamos un poquinho o primeiro tema, que estábamos falando un poquinho máis do local. Imos falar bueno, pues xa que estamos tocando diferentes similitudes, pero non só se dan desde a visión de vivir cerca da praia, sino que tamén se dan os fenómenos das migracións, non? Cando a xente de aquí se iría por outro lado e viceversa. Entón, precisamente para falar deste tema das migracións, contamos con Aurora Rego, que pode ir pasando o escenario, e con Carlos Pazos. Aurora, mientras van subindo, vamos contando un poquinho. Aurora é historiadora portuguesa da Universidade do Miño. Bueno, é especialista na presenza de guardeneses no norte de Portugal. Tamén Carlos Pazos, ele é de Redondela e tamén é especialista nas migracións. Ele é doutor en estudos de cultura e profesor na Universidade do Miño en Braga, onde coordena o seu centro de estudos galegos. As migracións son elemento permanente da humanidade e están no centro da República dos Nenos. Moi boas noites, que tal estás? Bueno, agora temos micro para cada un. Moi ben. Aurora, vou comenzar contigo. Pareceme super interesante ese estudo da presenza de xente da Guarda do outro lado da raya. Cal é a orixe desta historia? Portanto, comecei a estudar Vila Praia de Âncora. Estou? Agora. Comecei a estudar Vila Praia de Âncora. Estudei durante 3 séculos, entre 1624 e 1924, e acontece que não tínhamos pescadores. Éramos uma terra agrícola, com canteiros, pedreiros, e fiz essa árvore genealógica gigantesca, e estava a estranhar o facto de não termos pescadores, porque somos terra de
pesca. Até que, em 1825, surge o primeiro pescador e, para meu espanto, era natural da Guarda. A primeira família de pescadores oficial que se fixa em Vila Praia de Âncora era composta por António Verde e a Rosa Benita da Penha. Já levavam 4 crianças daqui, 5 crianças, 2 nasceram lá. Foi a primeira família, mas outras se seguiram. Mais de 60 famílias se fixaram em Vila Praia de Âncora e deram lugar à atividade pescatória que não existia. A antiga comunidade ficava a 2 km da praia, virada de costas para o mar. Felizmente chegaram os pescadores guardeses e desenvolveram a pesca. Em simultâneo desenvolveu-se a praia de banhos e houve uma explosão demográfica muito grande, de forma que a antiga freguesia, que se chamava Gontinhães, foi levada à vila em 1924, e essa também é uma responsabilidade vossa pelo grande número de descendentes que nasceram em Vila Praia de Âncora. Vou con Carlos Pavos agora. Vou te pedir algo complicado. Tu eres especialista na análise histórica da migración galega a Portugal. Isto ten moitos anos de historia. Vou te pedir que se nos podes facer un resumen así, 2 ou 3 minutinhos. Algo fácil. Bom, fácil non é, mas en primeiro lugar deixame, por favor, dar a boa noite a todos os presentes e agradecer ás entidades organizadoras polo amável convite, nomeadamente ao IGADI, ao Concello da Guarda e a todas as persoas que están envolvidas na organización. Debo dicer, en primeiro lugar, se me permite, e non quero fuxir á pergunta, que eu vivo en Braga desde hai xa bastantes décadas, como Uxía, que está aquí presente, sabe, que nos visita a miúdo. E en Braga teño notado que cando falo da Guarda ponse unha cara de felicidade. A Guarda é moito coñecida en Braga, e porque dicen La Guardia, marisco, sempre, non sei se os bracarenses teñen a tendencia de vir aquí os fines de semana a comer marisco, mas iso. Indo á questón que colocaba, a emigración galega a Portugal, a Lisboa, tamén destas terras, en xeral, era unha emigración que a súa orixen era o antigo bispado de Tui, ou se Tui Vigo, non é? Tamén da Guarda, ainda que da Guarda despois orientouse máis para Brasil, depois tamén Porto Rico e outros países de Latinoamérica, mas nesta zona tamén Pontareas, Mondariz, etc., durante séculos, estamos a falar dun proceso de séculos que se perde un pouco no tempo. A xente emigrou por necesidade, evidentemente, non por gosto, a Portugal, alguma xente ao Porto, mas sobre todo a Lisboa. En Lisboa calcúlase que en fins do século XIX habería por volta, non temos números exactos, mas habería por volta de 30.000 galegos. E era, a partir de 1910, unha especie de república dos soños. Sabemos que existe toda unha mitoloxía a volta ou crenzas a volta da emigración, a posibilidade de prosperar, de facer riquezas, non? E cando Portugal pasa a ser unha república, que aínda é, Lisboa convértese ou Portugal nunha especie diso de república dos soños, non? E aí, pois, os galegos pasan dunha fase inicial en que se dedican a facer os traballos que os lisboetas, que eran así moi capitalinos, non querían facer, mas en fins do século XIX e comezos do século XX comeza a despontar, a destacarse unha certa elite ou un certo grupo que son chamados os lisboanos. Non sei se aquí na Guarda alguén se lembra desta expresión, lisboanos, para referirse a aquele grupo de galegos que triunfaron, como os que construíron este edificio en Porto Rico, non? E eses lisboanos comezaron a facer cousas, entre elas, pois, publicar xornais. O primeiro xornal chamábase El Gallego, do ano 1881, estamos falando xa dun período bastante recuado, ou cría un centro galego. E antes preguntáballe
aquí unha persoa que despois vai falar, que é da Guarda, si aquí na Guarda a tradición de rondallas. Sei que no Porriño que sí que hai, polo seguinte, porque os lisboanos crían en 1908 o Centro Galego de Lisboa, que se chamaba na altura en español Juventud de Galicia, e o primeiro que fan, unhas primeiras iniciativas, en 1809, un ano a seguir, é criar unha rondalla. Que fan? Levan a cultura da súa terra de orixe, que é desta zona sur, para Lisboa. E é unha foto preciosa na que aparecen todos disfrazados. Era unha migración moi masculina tamén, por outro lado. Aparecen todos os homes e con os seus fatos, cos seus vestidos, os seus instrumentos, e parecían realmente xente seria, non eran aqueles pobres galegos que andaban pola rúa. Podría estenderme máis, mas penso que non temos moito máis tempo. Se queres comentar algún dato máis, senón seguimos falando, pero bueno, temos un cachín. Despois volvo contigo, volvo agora con Aurora Rego. Que papel ten esta historia o Camiño Portugués da Costa? Desculpa, non? Qual é o papel do Camiño Portugués en toda esta historia? Portanto, eu, como trabalho com registros paroquiais, vou encontrando ao longo das pesquisas muitos registros de óbitos, neste caso, de peregrinos que vão falecer ao longo do caminho. E fiz essa fundamentação desde o Porto até Valença, tentando estabelecer essa linha da costa, não é? E essa passagem, que infelizmente é um bocadinho de morte, mas se encontram bem documentadas todos esses concelhos que desde o Porto até Valença fazem parte do caminho da costa. Eles vão falecendo por vários motivos, por exaustão, por doença, por contágio dentro dos próprios grupos de peregrinos. Tem também histórias um bocadinho emotivas, pelo que se lê nesses registros. Por exemplo, um casal que saiu e que a mãe vinha grávida e a meio do caminho teve a criança. E a criança foi batizada, mas depois encontro dali a uns dias, 7 dias, a criança a ser sepultada. Portanto, temos que ver que o período que eu trabalho é de 1500 até 1800, pouco mais ou menos. Portanto, estamos a falar de um passado muito longínquo e muito distante da nossa mentalidade. Portanto, foi possível fundamentar essa passagem, também fundamentar através das instituições de assistência, tipo as Misericórdias, que davam apoio a todos os peregrinos, como todos sabemos, onde nas despesas vêm averbadas quanto gastavam com a comida, com dar-lhes alimento, dar-lhes roupa, dar-lhes agasalho, de uma forma geral, ferimentos, também com o transporte do Rio Minho, ou de cá para lá, ou de lá para cá, era indiferente. E dizer também que, no que diz respeito ao caminho da costa, se encontram não só peregrinos portugueses. Há muitos espanhóis da zona sul, da Andaluzia, da Extremadura, que atalham caminho para Santiago, vão ao Porto, de Lisboa ao Porto, e depois fazem o caminho da costa, não só os espanhóis, mas também outras nacionalidades, genoveses, várias regiões de Itália, alemães, etc. É um trabalho de muita recolha, de muita pesquisa, mas que permite fundamentar verdadeiramente que essa passagem da costa até aqui. Muito obrigada. Antes de rematar, quería volver a ti, Carlos, pedirche si podemos meter a Brasil na ecuación. Non sei se nos podes comentar que papel xoga en cuanto a migración. Tamén en 2 minutos, porque sei que isto é moi extenso, pero non sei se nos podes dar unha pincelada. Bom, non é propiamente a miña especialidade a emigración ao Brasil, máis alado como o avó estivo nos anos 50 e 60 en Río de Xaneiro.
botou uns anos, mas felizmente voltou, senón non estaría aquí. O que si podo dicer, e no IGADE, na revista, nas publicacións do IGADE, saiu recentemente publicado un traballo do profesor Antón Corbacho, dunha universidade do Brasil, e que a emigración ao Brasil foi un pouco diferente. Tamén pasou moitas veces por Portugal, é dicir, Lisboa ou Porto por veces era o porto de saída no século XIX ou principios do XX con destino a Brasil. Mas o caso do Brasil é un pouco diferente no sentido de que o Estado brasileiro, a República Federal do Brasil, nos anos 40, 50, 60, implementou políticas para construir, digamos, a nación brasileira, non deixando moita marxe para comunidades estranxeiras se agruparen en colectivos, non? Sobre todo, eles tiñan os problemas con os alemáns. Había grandes grupos de alemáns e durante a Segunda Guerra Mundial, tamén na Primeira, mas sobre todo na Segunda Guerra Mundial, iso foi bastante problemático. Quer dicer, Brasil, a diferenza do que aconteceu na Argentina ou en Portugal, en Lisboa, nomeadamente, non propiciou que os galegos formasen unha colectividade, un colectivo, un grupo. Mais ben, as políticas estaban orientadas, encamiñadas a que as persoas se integrasen na sociedade brasileira. É por iso que, se nós formos hoxe ao Brasil, vamos encontrar pegadas, sinais, que vai a Bahía, Salvador da Bahía, ali no Pelouriño, ve aínda negocios dos galegos e tal, mas esas pegadas están máis diluídas, non é? Tamén é ben verdade que todo o proceso migratorio ao outro lado do Atlántico esmoreceuse a bastante tempo, só que en algúns casos ainda se manteñen vínculos ou colectividades fortes, como é o caso de Buenos Aires, non é? E tamén en Lisboa, por certo, se me permite, xa que estou aquí, todas as persoas que pretendan ir a Lisboa, agora feliz ou infelizmente viaxamos moito, moitas veces vamos a Lisboa, non deixen de visitar o Centro Galego de Lisboa, que está nunha zona céntrica, é un espazo visitável e é un palacete realmente precioso que foi doado precisamente por un dos lisboanos, que é Manuel Córdoba Ullosa, que era así un grande millonario da súa altura, e penso que vale a pena visitar ese espazo. Obrigado. Que comentaba con os alcaldes antes sería un proceso de seguir de charla con vos, pero sabedes que temos máis persoas que van pasar por este escenario, así que agradezco moito que viñerades ata aquí hoxe. Aplauso para Aurora Rego e Ana Rosado. E volvemos ca música, o Xía podes ir preparando. Bueno, creo que todos coñecemos de sobra o Xía, é unha música máis que consagrada en Galicia, pero eu diría máis, porque antes falando aí, dicía, o Xía é a alcaldesa da lusofonía, porque ela conoce a todo o mundo. Entón, bueno, vamos falar un poquinho antes de que nos cantes. Queria pedir unha breve anécdota sobre a temática que estamos tendo hoxe aquí. Bueno, diferenzas, similitudes ou cualquier cousa que detectaras ou que che pasara a ti en cuanto a lusofonía. Algo gracioso tamén, se pode ser. Boa tarde, boa noite, máis ben xa. É un placer estar aquí, xa no segundo ano que asisto a esta gala. É un placer partillar esta República dos Soños. E ademais, eu que de vocación quero sempre establecer esa ponte con Portugal e coa lusofonía en xeral. Durante moito tempo celebrouse en Pontevedra o Festival da Lusofonía Cantos na Maré, e entón aí fun convidando a figuras consagradas, outras emerxentes da música de Portugal, a música de Brasil e das músicas tamén dos países africanos de fala portuguesa. Entón, lembro que eu sempre falaba polas palabras de Carlos Santiago que Galicia era unha especie de útero materno de onde saía a lingua, o galego-portugués, e percorreu todos estes territorios. Entón, nunha ocasión veio por primeira vez a Galiza o Rui Veloso, que é un grande artista portugués, unha especie de pai do rock portugués,
y disfrutou muitísimo desa iniciación na Galiza e no festival, e depois xa despois do xantar e coa alegría tamén de ter coñecido a tantas persoas, dicía que el non quería sair dese útero materno que iba a pedir a nacionalidade galega para ficar. E eu penso que iso é ben significativo cando coñecen a realidade galega, porque ás veces simplemente é un descoñecemento e ás veces é un amor non correspondido, porque nós galegos sempre estamos como convidando a xente de Portugal e ás veces non sucede o contrario, así que pedimos, por favor, que o noso amor sexa correspondido. Imos a cantación do Xeo, con ela quedadas. Vindo para aquí pensei que quería cantarvos algo que tivera que ver con esta temática, con esta República dos Soños, que é o título deste libro da Nélida Piñón, que eu tive a fortuna de coñecer. E entón vou facer ese canto de amor desde Galiza a Portugal e viceversa, a ver se se concretiza. Mas pido a axuda de toda a xente cantora que hai aquí, porque sei que hai un coro magnífico, entón, por favor, axúdenme. De Portugal me mandaron 3 peras nun ramalliño, quen me dera min sabere, quen me ten tanto cariño, quen me dera min sabere, quen me ten tanto cariño. Desde o Miño me mandaron unha camisa ben feita, un carabel encarnado no puño da man dereita, un carabel encarnado no puño da man dereita. Laia, laia, la, laia, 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 la, laia, laia. Todo mundo. Laia, laia, la, laia, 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 la, laia, laia. Se o mar tuvera barandas ia te ver o Brasil, mas como o mar non as ten, meu amor, como hei dir? Mas como o mar non as ten, meu amor, por onde hei dir? Vou a dar a despedida por riba dun pau de xesta. Aquí está xente da festa, na raya xente da festa. Aquí está boa xente, na raya xente da festa. Laia, laia, la, laia, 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 la, laia, laia, la, laia, laia. De Portugal me mandaron 3 peras nun ramalliño, quen me dera min saber, quen me ten tanto cariño.
podemos falar un pouquinho. Moi ben. Pois, imos continuar con charliñas e agora pois vamos poñer sobre a mesa, en cuanto ao mundo lusófono, o tema do mar e o tema da educación. Para iso, necesito que suban ao escenario Marina Álvarez e Gabriel André. Marina é presidenta da Asociación de Redeiras da Guarda e Gabriel é o xefe do Departamento de Portugués do IES a Sandriña. Aplausos para eles. Hai unhas cadeiras ou dos dous, así que non haberá problema. Bueno, vou empezar contigo, Marina. Moi boas noches a todos. Desde a raia e o mar, que une a Guarda con Portugal? Sei que é unha pregunta moi abstracta, pero comparte con nós a tua visión. Bueno, boas tardes a todos. Pero que a nos se refiere, o que nos une é que nós somos redeiras e temos moita relación cos pescadores portugueses. Desde Monzón hasta Viana do Castelo, todos eses povos nos preparamos as redes e montamos redes novas para tanto para a lamprea, como lle femos trasmallos, logo para a pesca e bueno, de diferentes artes de pesca. Durante moitos anos levamos traballando con eles e seguimos moi ben. Esa relación con Portugal ábrenos ao resto do mundo en cuanto a comercio e demais. A ver, tamén temos unha empresa aí portuguesa en Viana que eles é unha empresa que fai redes, fabricanas, e entonces nos montamos a veces, e esas sí que van para cualquier parte que ya se encarguen. El recibe encargos de outros países, de Brasil, de Perú, de por aí, a veces non lo comenta, e dice, bueno, pues estas redes son para mar, para tal, e a través de aí sí que faemos para o estranxeiro, pero logo nos o que máis faemos durante todo o ano é para esta zona. Vou contigo, Gabriel, moi boas noites. Vamos tocar contigo o tema da educación, claro. Está sobre a mesa a Lei Paz Andrade e eu quería que compartiras con nós a tua visión sobre a situación da lingua, da presenza do portugués e sobre todo de como podemos facer que o alumnado se queira chegar ao portugués. Ben, a Lei Paz Andrade. A Lei Paz Andrade, desde o meu punto de vista, é unha plasmación na legislación de algo que en realidade é senso común. É que en realidade, moitas veces xa se estaba facendo do punto de vista con moito voluntarismo, con moito esforzo individual, ás veces con fondos propios, moitas veces, non? Bueno, entón, xa o simple feito de que simbólicamente isto sexa unha lei, estexa aprobado, teño visto bo, non? Das autoridades, xa nos coloca nunha situación diferente, xa podemos pedir apoio, xa non temos que explicar por que facemos estas cousas extrañas, non? En realidade é iso. Despois, obviamente, a introdución do portugués no ensino, se non fose por iso, por exemplo, ainda que na Guarda xa había, eu non estaría aquí, é fundamental por dous motivos. Un, polo tema da internacionalización e outro, polo tema da lingua galega. É verdade que a aplicación da Lei Paz Andrade podía ser un pouco máis rápida. De feito, eu penso que o mundo cambia tan rápido que tal vez teñamos xa que facer unha Lei Paz Andrade 2.0, non? A maneira que temos as persoas de relacionarnos cambia dun ano para outro. Estamos vendo agora, por exemplo, con cuestións como a inteligencia artificial. Pero iso, polo menos nos lugares onde o portugués está entrando no ensino, eu sí que vexo unha grande diferenza de resultados. Hai dous tipos de situacións. Eu antes daba portugués en Guitiriz, provincia de Lugo. Aí pesa máis a parte de aproveitar a lingua para nos comunicarmos con outros países, para accedermos á cultura a través de internet,
pero a fronteira non está máis próxima, pero aquí hai unha dinámica tamén social local moi forte. Eu agora vexo todo este público aquí e eu como profesor o primeiro que quero facer é pasar lista, facer un chamado. Sería divertido porque encontraríamos moitos apelidos como Verde, algún Magallanes, Vasconcelos, case toda a miña lista de alumnos é así. E son os mesmos apelidos que encontramos do outro lado da fronteira. Algúns foron, outros viñeron. E isto dinos que en algún momento este río Miño, que hoxe é unha especie de muro de Berlín, ou xa foi máis muro de Berlín do que é, en algún momento foi unha autoestrada, a verdadeira autoestrada, por onde fluía a poboación. Queremos que volva a ser unha autoestrada, obviamente. Bueno, temos que continuar, pero non quería falar un poquinho máis contigo, Marina, porque, as preguntas foron un poquinho máis escuetas, non sei, contanos unha reflexión que queres facer sobre o mundo no que te moves ti, sobre a radeira, sobre o día a día, ou, esa relación, como nos abrimos para o mundo, non sei se fai unha reflexión, porque non quero que quedes aí... A ver, min quedoume, porque foi unha época moi dura para todos, cando foi o COVID, pois a nos dábanos un permiso para vir a traballar, tiñamos que vir con un papel, senón non se podía salir da casa. E como os pescadores iban, neste caso era o río, os pescadores portugueses, pois nos chamaban e nos tiñamos que ir a buscar as redes ao pasaxe, eles botábanas no porto sin teremos contacto. Esperaban na lancha que chegáramos nós a recollerlles e logo nos collíamos e faíamos a inversa ao terminar. Vamos, non se perdeu ese tempo porque eles non tiñan quen lle reparar as redes e que tampouco se podía a xente mover. Foi unha cousa que nos quedou aí moi... porque foi moi forte, claro. Pero vamos, que aínda no COVID seguimos en contacto. Continuar, pero moitas grazas por acompañarnos. Ese aplauso para Marina Álvarez e Gabriela Nieto. Moitas grazas. Pois, agora imos a ver outro saúdo que nos chega a través da pantalla. Imos ver un vídeo no que aparece Tallán Gaspar. Ela é profesora e escritora brasileira que se enamorou de Galicia despois dunha estancia na Universidade de Santiago de Compostela e ata chegou a escribir unha novela ambientada na propia Compostela que se chama Nosa Concha de Retallos, no 2022. Dende o 2020 é a coordinadora do Centro de Estudos Galegos na Universidade de Río de Janeiro. É isto que nos quere contar a través do vídeo. Estou aqui para saudar a segunda gala da lusofonia que tem lugar na Garda, dentro esta grande e especial biblioteca que se chama Nelly do Pinhão, no espaço do Instituto Cervantes, na zona sul do Rio de Janeiro, concretamente no bairro de Botafogo, e que recebeu ainda em vida, dentro as mãos desta grande escritora brasileira, o seu acervo pessoal. Además da riqueza que há nestas obras, nas dedicatórias e neste grande acervo que nos deixou Nélida, há também um fundo pessoal, porque foi aqui que teve lugar a primeira apresentação da minha obra, Nossa Concha dos Retalhos, no Brasil. Então sinto que de alguma forma esta biblioteca foi parte da minha própria história. Eu acho que a Nélida tinha uma matiz muito importante na sua obra, que era colocar lentes, para que a gente pudesse ver também as coisas desde a sua perspectiva. E eu me lembro dessa maneira completamente apaixonada, afetuosa, poética, como ela escreveu a Galícia. Eu já tinha ido na Galícia quando eu assisti aquela palestra. E foi muito bonito ver a Galícia pelos seus olhos. E foi também um momento que eu percebi como ela falava com paixão, um brilho nos olhos, já que a gente está falando tanto dessa potência do olhar. E eu me senti muito autorizada a amar esse objeto de pesquisa, que é a Galícia, a língua, a cultura e também as relações que ela tem aqui com o Brasil.
Pois seguimos compartindo esas diferenzas e esas similitudes entre todo o mundo lusófono e como non ten que estar presente tamén a economía e a política. E para falar sobre estes temas voulle pedir a Carlos Arias e a Diego Sande que suban ao escenario. Aplausos para eles. Mentres toman asento e collen aí os micrófonos, comento vos que Carlos Arias Iglesias é funcionario da Dirección Xeral de Relacións Exteriores, Unión Europea e Cooperación da Xunta de Galicia. E por outra parte, Diego Sande é investigador asociado do IGADI e doutor en Economía e profesor na Universidade de Santiago de Compostela. Moi boas noites, que tal? Bueno, vou comezar con Carlos. Xa que acabamos de falar de educación co profe na anterior charla e saliu o tema da Lei Paz Andrade, eu quero preguntarche desde a tua perspectiva que mudou en Galicia desde esta lei en cuanto a lingua. Pois moi boas noites. Que mudou a lei? Pois a mí o primeiro que me parece que mudou é que eu fese un acordo total que se aprobase por unanimidade. É dicir, en política é moi raro que se produza esta unanimidade e pareceme valiosísimo. É dicir, ese é o primeiro logro. Despois, a Lei Paz Andrade é unha lei pois é unha lei de campo aberto. Distingue xa das leis de campo pechado en que abre e dá unha serie de posibilidades e, sobre todo, indica unha dirección da administración dos poderes públicos e que afecta a todas as administracións e afecta a moitísimas cousas. Por poñer un exemplo, o feito de que haxa unha lei que diga que hai unha prioridade orzamentaria por aí, non unha prioridade consignada na lei de orzamentos, pero si unha prioridade de goberno, é dicir, algo moito máis amplo tan apoiado. Ben, isto é a primeira parte. Despois, empezamos a ver que desde a lei Paz Andrade que houve moitísimas cousas que se dinamizaron. Seguimos na dinámica que dicía o profesor Gabriel en un momento, é que é algo da sociedade que busca isto. Entón, nos vemos aquí que nun par de días, 2, 3 días, vais a ir a nova convocatoria do programa Iacobus. O programa Iacobus dá unha integración das universidades de Galicia do norte de Portugal moitísimo máis grande da que había antes da Lei Paz Andrade, antes do programa Iacobus. Temos o Cluster Tour, que fomenta os recursos, favorece que haxa unha maior visibilidade, seguindo a idea de Arquímedes, dade un punto de apoio, movería o mundo, pois aquí encontramos que se pode ter puntos de apoio recíprocos, que se supera o concepto vello de fronteira como unha forma de estar de costas de un país con outro para entrar nunha dinámica de cooperación, de colaboración, de manter a identidade, pero de un xeito moi productivo. Hai miles de cousas, temos Nortear, temos, non sei, que se pode falar de tantas cousas, Eurocidades, ECT, como se intensificou o grupo de traballo de Galicia Norte de Portugal. Non sei, isto podría ser infinito, pero creo que falando toda a noite, pero porque a mí a verdade é que me apaixona, e sobre todo me apaixona por unha cousa, porque é, ademais, unha continuidade da filosofía europea de entrar nesa integración de países, de boa veciñanza, de hermandade e de facer cousas en común. Vou agora contigo, Diego, metémonos no terreo da economía e quero che preguntar que significa, económicamente falando, Galicia para Portugal e Portugal para Galicia. Colleste por que se levan nos fallando tanto? Sí, creo que agora escoitas, ¿no? Sí. Bueno, en primeiro lugar, boa noite a Esther, a todos os presentes. Primeiro, pues, agradecer a tanto o IGADI como a organización o convite para poder estar hoxe aquí nesta gala da lusofonía. As relacións económicas de Galicia con Portugal teñen unha relevancia fundamental. Se falamos das grandes cifras, Portugal é o segundo destino de exportación de Galicia, por detrás e moi cerca de Francia.
A importancia de Francia, pois, como non se lle escapará aos presentes, ten unha forte relación coa presencia da industria do automóvil. No caso de Portugal, as relacións económicas e comerciais que se producen pois, están moito máis diversificadas, teñen un nivel de riqueza maior. Se falamos das cifras, para que poñerlle dimensión a estas relacións, cos últimos datos disponibles, as exportacións galegas a Portugal superaron o ano pasado por primeira vez a barreira dos 4.000 millóns de euros. Si vemos a relación ao contrario, as importacións, o que compramos a Portugal, superaron os 2.500 millóns de euros. Estes valores, estas cifras, triplicaron desde hai 20 anos. Nese sentido, a entrada na Unión Europea foi un factor clave que potenciou as relacións entre ambos territorios. Por que se produciu isto? Pois fundamentalmente por dous factores. En primeiro lugar, a entrada na Unión Europea permitiu unha mellor conexión entre os territorios. Desenvolveronse as infraestructuras, as estradas, e iso facilitou o comercio. E, por outra parte, os procesos de construcción como europeo buscan, de alguma maneira, unha posición dos países que o conforman fronte ao mundo. Iso se transforma en maiores relacións comerciais entre os países que forman parte deses procesos de construcción. E para que esas relacións sexan posibles, para favorecer a liberdade de comercio, a liberdade de circulación de capitais, para favorecer tamén a mobilidade dos traballadores, dinamizar os territorios fronteirizos se convirte tamén nun aspecto clave neses procesos de construcción. Desde ese punto de vista, hoxe en día non se entende a economía galega sin a relación con Portugal, e de igual maneira a economía do norte de Portugal non se entende sin a relación con Galicia. Vou volver a ti, Carlos. Eu a verdade é que sobre isto non estaba moi enterada, entón agradeceríache que nos comentaras para todos hoxe aquí para que vai servir o recén creado Observatorio da Lusofonía Paz Andrade, porque eu non tiña ni idea. Pois, para que vai servir? Para mí é unha cousa moi ilusionante, un foro de debate. Outra vez estamos nos campos abertos. É dicir que está aberto a todas as posibilidades, non que se vai centrar nunha cousa ou noutra, senón que vai manter impulsar, agrandar un diálogo que hai entre Portugal e Galicia, entre a lusofonía e Galicia, van entrar todos os estamentos da sociedade. Non é unha cuestión solamente política, non solamente de goberno, senón que aí van ter voz, van ter opinión desde concellos, universidades, sector empresarial, toda a cidadanía. É algo moi amplo que pode abrir moitísimos camiños, como un brainstorming cheo de ideas que veñen de todas partes, que poden catalizarse, que poden interconectarse. Para min é algo tamén maravilloso, tanto como a Lei Paz Andrade é unha consecuencia lóxica dela. Creo que está aí, que é outra vez un punto de unión, un punto onde pode ir calquera, non é cuestión nin de estar nun lado nin do outro, de ter interese ou outro, senón precisamente que por ter un interese podes encontrar os intereses comuns dunha área que non se coñecía. Dicir, bueno, pues como impulsamos isto de xeito que favoreza o comercio e a investigación, cousas así. É algo extraordinario para min. Me encanta que fales así como ellos. Pois última pregunta para ti, Diego. Falamos da relación económica entre Galicia e Portugal, pero non sei se nos podes facer un pequeno esbozo levado ao resto do mundo lusófono, falando da economía. Non sei esas relacións, se nos podes iluminar un pouco neste tema. Bueno, pois mire, é unha pregunta moi interesante.
E, contrariamente, a primeira idea intuitiva que nos leva a pensar que unha relación forte de Galicia con Portugal se traslada tamén nunha relación forte con outros países de lingua portuguesa en termos económicos, pois isto non se produce realmente. Antes daba unha cifra das relacións de comercio con Portugal. Se pensamos nun país como Brasil, 220 millóns de habitantes, 20 veces máis grande que Portugal, pois o volumen de comercio con este país é 20 veces menor que o volumen con Portugal. Evidentemente, pois hai unha cuestión xeográfica, de proximidade que influe, pero tamén, de alguma maneira, nos está advertindo de que hai un traballo por facer co resto de países. Hai, ademais, outros países que van a gañar a relevancia no futuro en termos de importancia a nivel de mercado. Pensamos no caso de Mozambique, por exemplo, ou Angola, países que a día de hoxe teñen aproximadamente uns 30 millóns de habitantes, pero que as proxeccións de crecemento poboacional para os próximos 20 anos o sitúan casi duplicando a súa poboación. Entón, estamos falando de un mercado que na actualidade ten uns 300 millóns de habitantes, pero cunha poboación crecente. Desde ese punto de vista, pois temos aí unha oportunidade que temos que aproveitar, porque hai unha barreira que temos gañado respecto ao resto de competidores, que é a proximidade cultural, a proximidade lingüística, que convirte o galego en unha lingua internacional e que nos abre portas de cara a eses mercados que están aínda nunha situación moi xerminal desde o punto de vista galego. Pois, temos que deixar aquí, pero, bueno, en calquera caso, tamén, igual que co resto de convidados, agradezco moito que nos acompañasedes hoxe, así que ese aplauso para Carlos Arias e para Diego Sánchez. Gracias. Pois, temos outro saúdo, imos agora cun vídeo dende Mozambique. Que nos vai falar é Sheldon Aristides, é membro da Xuventude Unida dos Países de Lingua Portuguesa. Vamos a ver. Saudações, caros participantes, caros convidados, todo o protocolo observado, presente na Gala da Lusofonia. Eu sou o Sheldon Assis Maduela, jovem moçambicano. E é uma honra estar aqui convosco a falar sobre a língua portuguesa e sua relevância nas relações internacionais. A língua portuguesa é um pilar que une os países da Zimbábue. Além da sua relevância histórica, cultural, o português é uma ferramenta estratégica para o fortalecimento das relações internacionais entre as nações. O português destaca-se como um elo de soft power que promove valores de solidariedade e interculturalidade entre os povos membros, entre os países membros. Nações como o Brasil, Portugal, Angola e Moçambique utilizam o idioma como base para parcerias comerciais. Caros participantes, quero aqui deixar claro: a língua portuguesa não é apenas um idioma comum, mas é um instrumento importante para a construção de uma identidade coletiva, capaz de transcender fronteiras e consolidar os laços entre os povos da lusofonia no cenário global. Muito obrigado. Estamos achegados ao final desta gala e queda un tema por tratar que quizáis é o que máis derriba fronteiras ou tende pontes entre Galicia e o resto do mundo lusófono. Creo que todos podemos estar de acordo en que a arte, en cualquiera das súas formas, derriba esas fronteiras que poden existir porque nos une as persoas. Así que para falar un chisquiño sobre isto, vou pedir ao Xea que volva a subir aquí ao escenario e tamén a Manuela Ribeiro. Aplausos para eles.
xa quedamos, bueno, se queredes vos sentar, a mí dame igual, se non quedamos, veña, sentamos. É rapidiño porque xa imos ir ca actuación final, pero veña, así, para non facervos de menos. Bueno, Uxía, falaches nos antes xa do Festival dos Cantos na Maré, remontamos a 2003, creo. Eso fixo que se establecera unha conexión moi forte co mundo lusófono. Que nos podes contar? Pois, sí, realmente ese festival contribuiu, penso, coñecemento mutuo e demostra que a música pode ser unha ferramenta perfecta para conectar máis a lusofonía ou en boca dun primeiro convidado no ano 2003 que foi Xico César, que el rebautizou a lusofonía como ilusofonía e pareceume moi interesante esa nova leitura porque é unha ilusión que partillamos. E aí descubrimos efectivamente como a música ten ese poder, non, para xuntarnos, para colocar a Galiza tamén no mapa da lusofonía, que en moitos casos moitos dos artistas que viñan non tiñan ese coñecemento. Antes falaba do caso de Rui Veloso, que é impresionante que un artista así nunca viñera a Galiza, pero pódese falar tamén de moita xente de Galiza que non consigue chegar a Portugal. Entón, o que temos é que construir esas pontes. É certo que nos últimos tempos hai moitas máis posibilidades a través de traballos como de Manuela e tantas outras cámaras que teñen feito ese esforzo. Dende logo, naquel momento, démonos conta que formamos unha gran familia e é do que se trata, non? Que nos sintamos familia, que sintamos que podemos derrubar esas fronteiras e dende logo que o futuro da nosa lingua teña, bueno, pues que a nosa lingua teña futuro e cantar conxuntamente. Había unha especie de himno que era Cantos na maré, sons da nosa fala, cantos na maré, son cantos e máis nada. Bueno, era algo así. E foi moi emocionante para min que compuxen esa especie de himno que ata hoxe continúa uníndonos. Así que eu só desexo que medren moitos máis proxectos deste tipo. Había unha banda, por certo, que acompañaba a cada un dos artistas, que era unha banda pan-lusófona, polo tanto, aí estaba representada toda a sonoridade dos países da lusofonía. Entón, construían un novo son que era, pois iso, o que sae de Galiza e que ten que ver moito pois con Mozambique, con Cabo Verde, con Brasil e con Portugal, por suposto, non? Entón, creo que debemos construir esa nova sonoridade. Eu, nestes momentos, estou a pensar nun novo proxecto que dé a continuidade ese Cantos na Maré, que medrou e agora chamase Maré, é outro concepto diferente, con concertos na cidade de Santiago de Compostela. Mas eu quería recuperar iso que viña sendo unha especie de residencia artística. Entón, é moi importante, e Manuela sabe ben disto, que cando creas conxuntamente hai unha unión moito máis forte que se cada quen mostra simplemente o seu traballo, non? Entón, fagamos máis familia, que eu creo que estamos no bon camiño. Moi boas noites. Bueno, non vos la presentei, ela é funcionaria da Cámara Municipal da Póvoa de Brasil. É unha das impulsoras do Festival Literario Correntes de Escrita. Así que contigo imos falar desta outra arte, da literatura. Que unión que nos podes falar da literatura no mundo lusófono ou ligado ao que falábamos con Uxía de, bueno, pues de unir correntes, de unirnos todos e relacionarnos a través da arte, da literatura. Olá, muito obrigada pelo convite, por estar aqui. É um prazer enorme estar em Aguarda, sobretudo porque acabamos de fazer uma geminação
com esta cidade não há muito tempo, embora esta relação já seja muito antiga, de facto agora conseguimos confirmar esta germinação e esta ligação que existe entre os pescadores portugueses e os da Guarda. Isto significa, portugueses da Póvoa de Varzim. Isto significa que, e depois de falar no final desta sessão, percebemos que chegaremos muito mais longe se estivermos juntos do que se estivermos separados. Temos muito mais a ganhar se nos juntarmos e se trabalharmos em conjunto. As Correntes Descritas não é um festival lusófono, é um festival que vai para além da lusofonia. Nós chamamos-lhe Correntes Descritas, Encontro de Escritores da Expressão Ibérica, e para nós a expressão ibérica significa todas as línguas que se falam nestes países das geografias, com o português e com o espanhol. Mas, obviamente, dentro do português e do espanhol há outras línguas que também estão neste iberismo, e é assim que pretendemos que continue. Esta relação da literatura, ou este encontro de escritores, é essencialmente isso, um encontro de escritores, um encontro de literaturas. Mas ao ser um encontro de literaturas é obrigatoriamente um encontro entre escritores, e se for entre escritores é entre povos, é entre países, é entre cidades, é entre culturas, formas de estar. Não é por acaso que nós lhes chamamos correntes descritas. Correntes porque são as correntes literárias, mas também marítimas. As correntes marítimas que nos levaram daqui para o outro lado do Atlântico, e é por causa dessa partida deste lado do Atlântico para o outro que nós temos a lusofonia, ou ela não existiria se não fosse assim, e descritas porque queremos que continue a ser coletivo, plural. Portanto, são correntes plural e são escritas plural por causa desta vontade de unir esforços, de abrir portas, de abrir janelas. E um encontro de escritores ou um encontro de cantores será sempre aquilo que as pessoas quiserem. Este encontro onde estamos aqui é aquilo que nós quisermos que seja. Esta República dos Sonhos estará onde nós quisermos sonhar. E nisso a Nélida Pinhão encontrou, de facto, a palavra certa, ou a expressão certa, o título certo. Eu estou aqui e sinto-me numa República dos Sonhos. E a literatura leva-nos pelo sonho, pela utopia. É essa utopia que tem que também nos unir, e aquilo que eu sinto que temos de fazer dos dois lados da fronteira. Primeiro, eu acredito que o Rio Minho não é de facto uma fronteira, nem quando havia fronteiras. As pessoas sempre encontraram forma de, através do rio, passar para o outro lado. E o rio é, pura e simplesmente, aquilo que nos une muito mais do que aquilo que nos separa. Tal como a língua. Aquilo que temos de fazer também, talvez o galego agora um pouco mais do que o português já teve de fazer. Eu lembro-me de há anos, quando ia, por exemplo, a Paris, com outros amigos e estávamos a falar português, alguns estrangeiros ouviam-nos e perguntavam-nos se éramos espanhóis. Isto acontecia imensas vezes. Não se surpreendam quando forem a Portugal e vos falarem espanhol. As pessoas em Portugal não estão tão habituadas a ouvir falar galego. De todas as vezes que falarem espanhol convosco, digam, por favor, fale português, porque eu sou galego e falo galego. É desta forma que teremos conhecimento de que o galego existe. Se os galegos se inibirem, o português nunca mais vai perceber que vocês falam galego e não espanhol. É essa desinibição que temos que criar. Temos que criar abertura sempre, mesmo quando dói. Quando me perguntavam se eu era espanhola, eu respondia, não, sou portuguesa. Mesmo quando isso me doía. É contra esta dor que temos que lutar. Muchísimas gracias, Lucía, muchísimas gracias, Manuela, por acompañarnos hoy aquí y por dejarnos esta reflexión. Obrigada. Como dicía, imos chegando ao final, imos preparar agora o escenario porque imos encher de xente, pero bueno, antes de... Bueno, quería agradecer antes de nada a organización, o ICATE, por organizar esta segunda gala da lusofonía, República dos Soños, agradecer
agradeceros aos que viñestes ata aquí, aos que estades véndonos por streaming. Bueno, espero, como dicía ao principio, isto é un tema que poderíamos facer día e noite, poderíamos seguir aquí, porque xa vedes que son moitas frontes abertas e moitos debates a realizar. Pero, en cualquiera caso, espero que o disfrutarades e que saquedes reflexións que, marchedes contentos para casa. Agora imos con música, despedímonos con Tino Vaz e o grupo Cantares do Brueiro, que vos animo a que vayades subindo. Sodes moitos, sodes 25. Sí, a ver se non cae o escenario. Eles van a interpretar Miña Rica Santa Terra. Aplausos para eles. Boas noites, somos Cantares do Brueiro, estamos encantadísimos de formar parte deste evento. Nós tamén formamos parte da República dos Ollos desde ese concepto que xungue tan poderosamente como a música. Tamén decirvos que o que nós vamos a aportar agora neste intre é algo realmente importante desde o punto de vista lingüístico, cultural, etnográfico, porque gracias ao escritor do Eliseo Alonso, originario do pobo de Goiás, é moi ben sellado a República dos Ollos, porque gracias á súa ascensión de migrantes no Brasil, el pudo ter, digamos, unha vida o suficientemente folgada como para que poder formarse e convertirse nun importantísimo escritor arraigado. Deixou escrito moitas cousas desde diferentes ópticas, desde a literaria, a etnográfica, a cultural, e foi quen de darnos de beber en moitas dimensións. Nun dos seus libros, Bajo Miño e Costa Sur, aparece isto que vos imos cantar, que fala concretamente da irmandade entre o pobo da Guarda e a poboa de Barcín, marilleiros que vivían irmandados. Os marilleiros da poboa de Barcín eran devotos de Santa Trega e cando había mal tempo, derribados neste lugar, subían o cumio e invocaban a Santa Trega para que houvese bonanza e ventos mareiros favoráveis que lles permitía navegar con bonanza para o seu lugar de orixe. Dese territorio perfecto nace esta copla que durme nese seu libro e que nos lle damos vida con todo o noso aquel. Moitas gracias por este evento a Igadi, gracias pola vosa presencia, gracias a compañera Uxía que complementou con nós esta parte musical e ata sempre, viva a lusofonía, viva a República dos Ollos. Benquinho en popa.
a que cante con nos esta peza que nunca a ensayamos, nunca cantamos xuntos, pero hoxe vai na cantar porque a coñece perfectamente. Trova do vento que pasa neste intre tan necesario soñar para vivir nun planeta de paz. Moitas gracias.